Bueno, Iago, como está a plantilla para o sábado? Bueno, pois parece que recuperamos a tabuada, o se adestrou xa normal co grupo. Seguimos ca baixa de Tomás, aínda que hoxe xa parece que empezou a tocar balón e a facer algo un pouquiño máis intenso, e temos a baixa por acumulacións de Nogueira. Como está a moral do equipo? Como viches esta semana traballando? Ben, a xente está pois xa esperando que chegue o partido outra vez na casa, que é onde o equipo se sente máis cómodo, onde, bueno, o último partido que tuvemos aquí pois non foi moi bo, e temos moitas ganas de que chegue o sábado para dar a imaxe na que pois o equipo e a afición está máis cómodo, está máis afeita, non? Que ese Compostela pelexón, ese Compostela que dá moito ritmo á pelota e que sale a ser mellor que o rival. Estamos nunha situación moi parecida a que era de cando xubastes contra o Silva, onde era sí ou sí. Sí, a verdade é que, bueno, matemáticamente hai posibilidades todavía de chegar a eses 4 primeiros postos. Nos, como veño dicindo de un tempo a esta parte, pois vamos a traballar hasta o último día para quedar o máis arriba posible. Se pode ser, pois entrando nos postos de ascenso, pois mellor, e se non, pois bueno, vamos a intentar quedar o máis arriba posible. O que está claro é que este fin de semana hai enfrentamentos directos, e bueno, temos que pensar no noso para ver o domingo, pois a partir das 8 da tarde, en que posición estamos, pero temos que pensar única e exclusivamente en nós, e a partir de aí pensar xa na seguinte semana. Nas últimas semanas o equipo dá a sensación de que ofensivamente ten aí algunha que outra lúa. O comentastes esta semana, falastes para buscar un pouco solucións? Non, a ver, é certo que en moi poucos partidos ao largo do ano quedáramos con portería contraria a cero, sin marcar. Somos un equipo que xenera moitas ocasións, que fai goles. Nas últimas xornadas, sobre todo na casa, pois estábamos facendo moitos goles, e é certo que nas dúas últimas pois que non somos capaces de marcar. Bueno, no partido último en Bouzas pois reflexa perfectamente o que o equipo que tiñamos enfrente que é un equipo que defensivamente é moi bo, e ainda por riba pois o equipo se tuvo que adaptar para facer unha idea de xogo un pouquiño máis directa, máis bueno, de menos elaboración, en o que xogadores que están acostumbrados a ter a pelota pois que sufriron, pero bueno, eu coido que este fin de semana pois outra vez seremos capaces de volver a facer gol. Pois o sábado chega un rival que, bueno, na segunda volta, polo menos pola estadística que controlamos, só perdeu na casa o primeiro partido da segunda volta e o último, que curiosamente contra un descendido. O resto gañou todo, e en campos importantes como son Terceira. Sí, é que non hai que olvidar que o Choco é un equipo que o ano pasado xogou playoff de ascenso, un equipo que ten moi bons xogadores, que bueno, cada tempada é distinta. Este ano pois empezaron un pouco titubeantes, no sentido de que seguramente pois achacado a esa fase de ascenso que xogaron, que tuveron que empezar máis tarde a adestrar, que entraron con menos ritmo que o resto por tempo de traballo. Víronse pois nunha situación de non ganar varios partidos, e iso ao final pois é unha ola que che vai arrastrando. Pero bueno, é un equipo super competitivo, que está moi ben traballado, que ten moi bons xogadores, sobre todo de medio campo para arriba, que en diciembre pois se reforzaron, e que a verdade é que a segunda volta que están facendo non me sorprende, e vai a ser un equipo que vai a vir a San Lázaro seguro que a xogar de tú a tú, e que, bueno, non nos van a poñer as cousas nada fáciles. Que te preocupa máis deste Choco? Bueno, a parte que dixeches, que en concreto algún xogador, alguna línea? Non me preocupa nada en concreto. Preocúpame o equipo en sí, que é un equipo moi competitivo,
pero realmente este fin de semana o que máis me preocupa somos nós, é o Compostela, volver outra vez a topar os camiños para ser o Compostela da casa de toda a liga, non, por dicirlo así, un equipo competitivo, un equipo que sabe ter o balón, que nas últimas jornadas pois que era moi vertical e que facía moitos goles, e que como ti ben dis, pois que levamos 2 jornadas sin ser capaces de meter gol. Eso é o que máis me preocupa, eso é o que eu quero que o equipo pois sea capaz de volver a facer. Si nós estamos na liña dese último mes, deses partidos que tuvemos na casa, eu coido que non temos que mirar o rival, sino que temos que mirarnos a nós. Se preocupa que a afición vier os dous últimos resultados que, bueno, pues o sábado que vos poida deixar así un pouco enganoso? Bueno, é un día atípico para nós, porque estamos acostumbrados sempre a xogar na casa o domingo. Coido que, se non me equivoco, que o outro partido que xogamos sábado foi na xornada 2 contra o Ribadumia, o resultado foi de 3-1. Eu espero que pois o resultado sexa algo parecido e que, bueno, que a xente pois que se anime a vir. Si é certo que outro día en Bouzas, en Vigo, tamén era Semana Santa, pois non nos acompañou tanta xente como solía vir ou como suele vir os partidos, pero, bueno, esperemos que o sábado pois a xente teña ben vir a San Lázaro. Xa, para terminar, que puxeches na quiniela X nos 2 partidos esos? Non? É o que máis estaría ben, sí. O que pasa é que unha semana máis, volvoche a dicir que non miro, non penso no que vayan a facer os demais. Evidentemente para nós o mellor sería unha X, sería un empate, porque despois ainda hai outros partidos de gran rivalidade e de enfrentamentos directos. Pero bueno, xa che digo, eu o único que me centro é no noso. O sábado o Gallá, pois ás 8 da tarde, o Compostela teña 3 puntos máis, e a partir de aí pois ver ese horizonte un pouquiño máis cercano. Bueno, Juan, a túa veteranía que che dice que pode pasar en 4 semanas? Bueno, no fútbol nunca sabes o que pode pasar, e pode pasar de todo. Si é certo que nós, debido a estas 2 últimas xornadas sin puntuar, pois temos un pouquiño máis difícil, pero non hai nada imposible. Para iso está o adestrador, para dicirnos as cousas como son, e o que é, pois non fai falta ser moi listo para velo. Non é que gañar o domingo choco e despois esperamos resultados o domingo, e a partir de aí pois xa miraremos para a seguinte semana. Está claro que ahora o único que nos sirve son 3 puntos o sábado, o que trataremos de conseguir. Pero no grupo entre vos, supoño que comentaréis esas cousas, hai unha sensación de mea culpa para este sábado? Sí, no, de mea culpa. Está claro que cando se perde, perdemos todos, e cando se gaña, gañamos todos. Normalmente a culpa sempre cando perdes leva ao adestrador, porque cando as cousas van mal a quen destituen, pero eu son da opinión de que o adestrador é como un xogador, ten a mesma culpa. Entón, tanto nas vitorias como nas derrotas, temos que ser un equipo é que estar xuntos para unha cousa e para outra. Claro que sí, que nós, cando perdes, somos nosos que facemos cousas mal, aparte de que o rival teña máis ou menos acerto, pero eu penso que nun equipo os que xogan son os xogadores, o entrenador claro que influe, pero igual que nas vitorias, cando se gana non ganamos nós, ganamos todos, non? Pero eso está feito así no fútbol. Que vai ter que facer o Compostela para gañar este sábado? Pois estou co míster, volver a ser o Compostela de 3 semanas atrás, sobre todo na casa, que estábamos sendo un equipo de levar a iniciativa, de facer ocasións, de xogar mellor que o rival, de que ter o balón e que o rival corra detrás nosa, e iso fixémolo ata fai 3 semanas, non? Creo que é o que espero, é que o partido ante o Villalonga fose un mal día, que todos sabemos que o tivemos, e así foi, non? Veuse no resultado, pero que quede neso, non? Un mal día, e que volvamos a ser o Compostela de 3 semanas atrás.
Sigues soñando, sigues pensando en que un bon final de carreira sería meterse no playoff, non? Sería o mellor final, sin duda, pero bueno, tamén hai que ser realistas, non hai que mirar máis alá que este sábado, que esta xornada. Saber que quedan 4, que nós non temos que baixar os brazos, porque deso se encarga o adestrador e deso se encarga a camiseta que defendes, non? Que mentras haxa posibilidades matemáticamente temos que dalo todo por nós e pola xente que ven ao campo e polo clube, non? Entón, nese aspecto estou tranquilo porque sei que o equipo vai no facer, vai a dar todo o que ten, despois pode salir mellor ou peor as cousas, pero que o vai a dar e que o vai intentar hasta o final, iso que non quepa dúbida. Ti como míster, como todos, X. Sí, sería o mellor para nós, non? Ojalá así fose, pero primeiro que sea un como unha catedral o sábado e depois o domingo, se son 2X, pois benvidas sean, que sería cortar distancias con 4 rivais directamente que se enfrentan entre eles, pero o máis difícil vai estar o sábado. Esperemos que nos cumplir primeiro o sábado, porque de nada vale que sea un X e ti non cumples, non? Entón, vamos a cumplir e depois miraremos se sale unha X, que sería o mellor. Oye, se cumplen esos pronósticos e o Compostela se ponga un punto e con 9 por xogar, estaría todo moi aberto aínda, non? Si, eu penso que a cuarta plaza, eu penso que hasta a última xornada vai estar aí aberta. Uns teñen máis posibilidades que outros pola posto na clasificación no que están, pero hai que mirar o calendario e enfrentamentos directos, e as cousas non son fáciles para ninguén, non son fáciles para nós, pero tampouco por rivais. Saber que se este domingo cortamos distancias contra equipos que están por encima de nós, as vindeiras semanas os que teñen a presión serán eles, non? Entón nós o que temos que facer é esta semana gañar, e se gañamos esta semana, pois preparar a semana seguinte para gañar, que é o único camiño que nos queda.